Bueno, moi boas tardes. Benvidas e benvidos a este recital poético musical que quere conmemorar o fito histórico, o 25º aniversario do Batallón Literario da Costa da Morte. Vimos comezar este acto dándolle paso a don Julio Castro, que é o director do Parador aquí da Costa da Morte, que nos acolle, en un acto que está organizado pola Secretaría Xeral de Política Lingüística, que logo pechará, despois do recital musical, o señor don Valentín García, que tamén nos acompaña. Así que, Moitísimas grazas, a verdad que é un placer ter feito este acto aquí neste casi primer ano da historia do Parador, non? Un Parador que costou moitísimo tempo e moitísimas dores que se inaugurara por fin o ano pasado, despois de unha gran catástrofe que tivemos na nosa Costa da Morte a la fai 19 anos. Cúmplese xusto mañán, cúmplese 19 anos e un mes do fundimento do Prestige, 19 de novembro do ano 2002, e por iso estamos aquí, non? Despois de toda esta pena, esta laya, pues, por fin estamos aquí para celebrar un aniversario moi importante, unha efeméride moi importante para a nosa costa, que é o Batallón Literario, non? 25 anos que se creou o Batallón Literario. Bueno, e para resumir todo isto, vamos a dar unhas palabras que vou ler para que todos rememoren como se creou isto, como se creou o Batallón Literario e a importancia que teñen as letras na nosa terra, non? O Batallón Literario da Costa da Morte naciu o 1 de maio de 1996, onde ese día do traballador, que fai 25 anos, aí naciu, inspirándose na inscripción que ocupan as pedras da Praza da Quintana, onde se fai referencia ao histórico Batallón Literario, un grupo de estudantes composteláns que en 1808 se enfrontaran ás tropas francesas no transcurso da Guerra da Independencia. 2 séculos despois, escritores e poetas como Emilio Villar, Concha Blanco, Alessandro Nello, Estebo Creus, María Alexandre, María Lago, Rafa Villar, María Canosa, Mónica Gómez, Sergio Iglesias, David Creus, o Modesto Fraga, entre outros, impulsaron a creación literaria na comarca ata límites insospeitados. A única premisa era que os autores e autoras tivesen unha estreita vinculación coa Costa da Morte. Surgiu así o Batallón Literario co objetivo de dar a coñecer as súas actividades, enrolando nas súas filas narradores, investigadores e, sobre todo, poetas. Máis de 30 foron. Ao longo da súa intensa e fecunda trayectoria, o Batallón Literario da Costa da Morte levou a cabo infinidade de recitais e actos literarios por toda a Galicia e tamén en outros lugares do mundo. Impulsaron a lingua galega, prestixiando a súa diversidade dialectal, como é a nosa, a Costa da Morte. Reivindicaron a memoria histórica, cando aínda non existía esta lei, ou levaron a poesía a lugares ata entón pouco comuns para a arte poética coa finalidade de achegala a todos os públicos. Bares, pubs, palcos de festas, todo foi un escenario das súas actividades. A poesía saía dos lugares oficiais e pasaba a ser patrimonio de todos. O medio de expresión do Batallón Literario foi a revista Feros Cortos, que tomaba o seu nome dun coñecido verso de Eduardo Condal. O bardo pontecesán e autor, como sabedes, do himno de Galicia. Para Condal, os corvos, como os poetas, reflectían a simbología do desexo de liberdade. E o Batallón personificou mellor que ninguén ese espírito. Publicacións como Mar por Medio, Rumbo as Illas ou Nós foron volumes
nos que apareceron as colaboracións literarias dos membros do colectivo. Antolesía de Condal ao Batallón Literario, 120 anos de poesía na Costa da Morte, no 2006, recolle a obra de todos os poetas da comarca, dende Condal ata o 2006. Hoxe, 25 anos despois da súa fundación, satisfácenos comprobar que a literatura da nosa bisbarra segue gozando dun magnífico momento de esplendor creativo. Dende o Parador de Turismo da Costa da Morte, en colaboración coa Secretaría Xeral de Política Lingüística, a que me agradezco personalmente a Valentín pola súa vinculación con a nosa terra que sempre tivo, queremos sumarnos a esta merecida homenaxe non só coa celebración deste acto que hoxe nos convoca, senón tamén anunciando a publicación de dúas obras de glosamiento inéditas que daremos a coñecer aquí en primicia. Longa vida ao Batallón Literario, longa vida ás letras da Costa da Morte. Benvido. Moitas grazas, Julio. Grazas tamén ao Parador por apoiarnos neste acto que lle dá pulo a ese fito histórico que decía antes, ese 25 aniversario do Batallón Literario da Costa da Morte, que foi un grupo capaz de converter entre o ano 1996 e 1998 a Fisterra nun verdadeiro epicentro de irradiación poética. Porque, como escribiu unha das súas figuras máis brillantes, que temos hoxe con nós, a académica Mariela Alexandre, se existe ese territorio que creamos coa imaginación, esa costa onde a morte non porta lagaña, senón bicheiro, esas lagoas, xunqueiras, illas deshabitadas, montes nus, senón é só produto dun soño, a lingua é o mapa que nos permite transitalo, percorrer demoradamente a súa pele, nunha palabra, seducilo. É só a poesía que nace da forza dun nós, de ben trascendente e imperecedora. Teremos ocasión de comprobalo esta tarde na voz de boa parte daqueles máis de 30 feros corvos que en 1996, tomando como bandeira os versos de Eduardo Condal, onde invocaba os feros corvos de Xallas que vagantes andás en salvaxe compañía, conformaron un movimento heteroxéneo, dinámico, antielitista e moi comprometido, cuxo nome traía ademais a memoria, acabo de recordar de Julio, o dun corpo armado por Batallón Literario, composto únicamente por estudantes da Universidade de Compostela, que defendeu a Galicia en diversos conflitos bélicos ao longo do século XIX. Mas esta celebración serve tamén para presentarnos a antoloxía dos corvos, aquí está, recén saída do Trelo, que tivo a ocasión de elaborar para a Chanda Pólvora Editora, a cuxo director literario, hoxe presente, Antón Loco, quero darlle as grazas por ter pensado en min para este cometido. O volume é agasalllado como recordo deste acto. En el encontrarán unha ampla escolma da obra poética que publicaron os integrantes do batallón xunto cun percorrido pola súa intensa trayectoria. Desde ese momento inaugural da Paz en C, no mes de maio de 1996, até xaneiro de 1998, cando ten lugar a súa verdadeira actividade. Entre membres transcorre unha historia intensa e productiva, non só no aspecto literario, senón tamén no cívico, pois os recitais de poesía combinábanse coas homenaxes a figuras senlleiras desta bisbarra. Os actos culturais son simultáneos co apoio a causas antimilitaristas e solidarias, e a vez que se lle dá pulo ao debate nos encontros de escritores e escritoras da Costa da Morte, hai unha rotunda implicación do grupo coa memoria histórica, exixindo que se retire a nomenclatura franquista das rúas e lembrando os represaliados na guerra civil. A tan intensa actividade compre sumar ademais o traballo editorial que fructificou nos 4 números da Folla Bandeira Feros Corvos, que tamén nos é agasallada hoxe en edición facsímil, e tamén en 2 volumes grupais, Nós e Mar por Medio, sendo este último parte dun proxecto colaborativo con poetas da cidade cubana de Holguín, onde o batallón representou a Galicia na Festa da Cultura Iberoamericana de 1997. Como dixo moi atinadamente un dos membros fundacionais do grupo, Rafa Vilar, tamén hoxe presente, nos anos 90 primaba unha desoladora paisaxe de deserto, dados os moitos atrancos que as novas voces debían superar para darles a coñecer. De aí que fose necesario sair na procura dos lectores, facerlles ver que lonxe de resultarlles allea
A poesía era algo que os interpelaba. O batallón actuou así. Na súa historia documentanse máis de 100 recitais celebrados en espazos diversos e mesmo inauditos, como as tabernas, os pubs, as prazas públicas, os mercados, os palcos das festas, as feiras do libro, os congresos. E o público respondeu a esta sorte de asedio poético aplaudindo de forma unánime as iniciativas dun colectivo fundamentalmente heteroxéneo, pois acollía persoas de moi diversas idades e trayectorias, de xeito que nel coinciden autoras e autores con obra xa publicada e importantes premios no seu haber, con inéditos. Poetas, mas tamén novelistas, escritoras de literatura infanto-juvenil e investigadores, voces que se decantan por tratar temas máis próximos á esfera do íntimo e outras que amosan un claro compromiso con diversas causas. Mas todas teñen en común que sempre integran no seu discurso poético a realidade lingüística e social da súa verdadeira matria, a Costa da Morte. Por lo tanto, podese dicir que o batallón foi a escrita visible desta terra e deixou tras de si un ronsel que permanece aínda vivo na memoria dos que tivemos o privilexio de compartirnos aqueles ilusionantes anos xunto con este grupo de amigas e amigos, grandes poetas, que no novo milenio seguiron aportando a nosa literatura obras de gran valía, galardoadas cos máis prestixiosos premios, ademais de teimar na recuperación de figuras trascendentais nos seus ensaios. Son os Pelos Corvos que nos acompañan hoxe neste espazo privilexiado de Muxía, a vila que Ramón Otero Pedrallo, no recordo necrolóxico do gran poeta muxián Gonzalo López Avente, alcumou como síntesis, Xavi, Perrosa. Aquí van soar, de seguido, as voces de Mariela Alexandre, Concha Blanco, Moncho Bouzas, David Creus, Estero Creus, Modesto Fraga, Mónica Gómez, Sergio Iglesias, Alexandre Nerio e Rafa Vilar. E despois será a música de Manuel de Ceniza que lle pone o ramo a este feliz encontro con esas aves que en vez de bandada voamos en batallón un día, hai xa 25 anos. E agora é o momento de que les falen. A primeira en recitar vai ser Mariela Alexandre, e Mariela escribiu nun poema publicado polo batallón, Chamar de volta a casa. Boa tarde. En primeiro lugar, moitas grazas ao Pador por nos acoller, a Modesto Fraga por organizar isto e por suposto a Teresa Seara e a Chan da Polva representado aquí pronto ao Lopo por este preciosísimo volume e facsímile. Eu quería dar as grazas a Rafa Vilar, porque a xente pode non lembrar como apareceu isto do batallón, pero o moito me engano, en toda a edade a penso non me engano, pois foi Rafa que tivo a idea, e se non, como por iso. Vou ler... Vou ler un poema que non está no libro, está en Pelos Corvos, no número 4, porque tal vez aí me engano, pero eu teño a idea de que é o primeiro poema que escribí e o primeiro que li nun recital no Castelo de Liñanzo. Estaba Teresa e dixo: agora escribes poesía, porque eu só escribía narrativa até ese momento, é ao revés do que fai a meirande parte da xente, pero eu son bastante rara. E foi culpa en gran medida do batallón, que me contagiaron ese libro e acabei escribindo poesía. Quería dicir que, como dixo xa sinalou Teresa, o que unía o batallón aí pois era ter alguna relación coa Costa da Morte. Eu son unha intrusa, todo o mundo lo sabe, eu nací en Madrid. Mas o meu imaginario literario está aquí. O compromiso coa lingua e a literatura e tamén con esas causas que ás veces a xente chama causas perdidas, pero polas que hai que dar batallas, como pode ser contra a guerra,
ou polo ambiente, como foi nese momento, un pouco máis adiante, todo o que tivo que ver co Prestige. Entón, o que vou ler é o poema Tabo de multiplicar árbores, despois isto acabou sendo parte dun libro, Abecedario de Árbores, que neste momento está dentro do volume Mudanzas e outros velenos, Poesía reunida, publica por Galaxia un par de anos. Isto recitábamolo no Castelo de Vimianzo, onde cando falábamos os poemas convertéanse en pedras de Saraiva e caían ao chan. Claro, isto é un sitio moito máis confortable. Tabo de multiplicar árbores. Virueira e con B de branco. Branco como a lepra. Os longos rabos do B desempenados como riscas de sis. Na cortiza branca da virueira, sutil como a casca de ovo, os indios dos tempos idos, antes do alcohol barato das plumas de plástico, escribían mensaxes instantáneas, frágiles, como todo que vale a pena. Virueiras como mulleres de loito, como prisioneiros famentos na interminable estepa ao país do medio, unha mitad Europa a outra, montando garda aos espectros de Dachau ou Mauthausen. Teño que decir tamén que este poema foi escrito no ano 97, publicado no 98, e eu nese momento non sabía que un meu tío Vicente Parra estivera internado en Dachau. Ollo coas acacias con C de coitelo. Son máscaras de entroido que esconden o gume das súas follas nun estoupido de lámparas amarelas. Unha acacia mimosa nun entroido hai anos partiu na lingua en dos. E que dicir das magnolias con M de mago, que te asatan por sorpresa con esa creación excesiva de flores pesadas como chumbo. As linguas, os sesos dos pétalos murchas antes de abrirse. Non quero ver magnolias, non teñen contención, non son discretas. Esa paleta de cores carnais non se acorda coa miña roupa nin cos móviles do living room. Plataneiro, con P de prender, con P de pólvora a pincel, falsos como ninguna árbore, que levan na colla un mapa de promesas incumplidas. Árbores de inverno. O último libro de Silvia, antes de pousar a cabeza no acoudo enganadizo de zona de gas. Un día, Concha Branco deulle luz a estes versos. Espera, que se espallen as brétemas. Deixa entrar unha raiola viva entre a cor grisácea do día. Boa tarde e noite a todos, a todas e por todo. Preguntei de modesto se o texto que se vos permitía ler tiña que ser en poesía ou podía ser narrativa. A toda edición, entón, elixi en narrativa. Cando estábamos agora un grupo camiño desta biblioteca, preciosa, por certo, deste espazo, pois vimos unha fotografía que nos chamaba a atención e paramos ante ela, que representa a inmigración, fala por si soa. Ben, pois o bom relato tamén vai de inmigración. Sabemos que esta zona, toda Galicia, pero sobre todo esta zona, Costa da Morte, pois foi unha lacra, sobre todo nos anos 50 e 60, onde se emigraba alén do mar, os países de América, era moi crua a realidade. Entón, eu non me dedico este relato aos que emigraron, senón aos que quedaron. Titulas así, Turbillón de lembranzas. Joder. Gracias. A Mariña gustaba ya aquela noite prender o sono. Nada ataba as sabas. Se non dormía de noite, podía facelo de día. A xubilación tenía
seduso. Ergueuse. Avanzou polo corredor que a levaba do cuarto ao salón. Parou ante o reloxo do tempo fuxo. A súa caixa de madeira tallada chamaba a atención. As visitas loaban a súa beleza. A Mariña non lle parecía xusto que, sendo o reloxo que marcaba as horas, fose a armazón a receptora dos afagos. Cantas veces ocorría en outras situacións da vida. Decidiu convertelo para sempre nun obxecto decorativo, porque sí, xa non precisaba que lle anunciase que as horas non se detiñan. Mariña avanzou cara a ventá máis grande do salón. Abriuna. A luz da lúa chea inundaba de prata a estancia, desexando que a envolvese. A lúa, tan recorrente na poesía, aquela noite prestaba atención a ela, petándolle nas tempas, coa intención de sacar do letargo vivencias agochadas na súa memoria. Mariña sabía que aquel estrecemento provocado intencionadamente lle conviña de cando en cando soltar amarras e de anular as súas. Era como liberar aquela negra sombra que asombraba. Non sempre se ve mellor cos ollos abertos. Ela sabía ben, por iso os pechou e así, debuzada na xanela, decidiu visionar unha película especial que non estaba grabada en ninguna cinta nin CD. O soporte de vinilo estaba nas súas lembranzas, na súa memoria, no seu corazón, con escenas en cor e tamén en branco e negro, para as que só ela tiña clave de acceso. Primeira escena. Imaxes borrosas dun majestoso vapor saindo do peirao de Vigo cargado de sonhos e desgrazas. Corazóns ateigados de incerteza do alén do mar, brillando como a couza na cerna do carballo. Fillos, fillas e nais como a súa, chorando, mentres o barco se alonxaba paseniño ata perderse no horizonte. Pouco entendía a nena, por ser moi nena. Ademais, alguén se encargara de alimentar aquilo de cando teu papá veña rico das Américas, xa verás cantas cousas che vai traer. Mariña seguía sen entender. Pois ela nunca pedira un papá rico. Gustaba que como era, o máis guapo e o máis bo de todos os pais. Ademais, xa un día lle trouxera da Coruña un fermoso abrigo de pel de coello. Recordando aquel abrigo, Mariña, ali cos cóbados apoiados na ventá do salón, non pude evitar un sorriso. Cando chegou de noite con aquel agasallo para a nena, el despertouna, vestillo, e xa non conseguiu quitarlle a camiña seguinte. Cambio de plano. O carteiro foi durante moito tempo un personaxe importante naquele filme. A aldea na que vivían só tiña servizo postal unha vez a semana. O señor Xosé era o home do saco, en versión boa, pois naquele saco de lona impermeable non levaba menos, como se dicía nos contos para botar medo, senón que naquele saco, máis ben saqueta, traía novas, cheas de bicos e apertas, traía ilusións, proxectos, amor. Si, nalgún currucho, ás veces tamén viñan mágoas. Non, Mariña, hoxe tampouco hai carta para mamá. E así unha semana e outra, un mes e outro mes, un ano e outro ano. Mariña, ven, chamou un día por fin o señor Xosé con alegría. Hoxe traio algo para a tua mamá. E aquel sobre que un bordo de cores azul e vermello fixo que latesase forte o seu corazón, dando choupos no peito. Visualizábase agora a Mariña ali apoiada na ventá, ante aquel sobre pechado con unha copia da escena do pai de Miguelino, ollando un retrato, tamén descrito por Castelao. E Mariña escoitou atenta aquilo de: querida esposa e hija, espero que al recibo de la presente, sen contar que era aquela a última carta antes da derradeira 15 anos despois. E lembrou a fase das preguntas. Por que papá non nos escribe como ti te escribes a él tantas noites? Sí que escribe. E logo, por que non recibimos as cartas? O mellor perdense polo camiño. América queda moi lonxe, intentaba disimular a nai. A verdade é que para Mariña, cando nena, sempre fora un misterio aquilo de que as cartas viaxasen con só os mínimos datos no sobre
que ela se encargaba de introducir na caixa do correo, na caixa do carteiro. Precisamente a súa adivinha preferida durante moito tempo fora aquela de non ten pés e anda, non ten boca e fala, que é? A carta. Ese é o secto máxico tan desexado naquela casa. E a nena, que cada vez era menos nena, xa deixou de preguntar. O tempo ia pasando e a nai de Mariña tiña que tomar decisións. Ela soa. A nai de Mariña debía asumir responsabilidades. Ela soa. A nai de Mariña necesitaba apostar polo futuro da nena. Ela soa. A nai de Mariña tivo que facer tantas cousas ela soa. Estuda, Mariña, fórmate, para seres unha muller de proveito e defender este por ti mesmo, por ti mesma. E así a nena, aleccionada pola nai, foi construindo as súas propias as. Un seguro a todo risco o de aprender a voar. E as dúas mulleres sabían que o tempo real non se detén. Xa pasaba demasiado para decatarse de que había esperanzas que enterrar. Aceptar que non todos os sonhos se poden cumprir, que moitas promesas se eran de raya, cinza morta. Era necesario liberarse daquilo por imperativo da súa saúde mental. A nai de Mariña optou por se colocar un escafandro virtual para non ver dedos acusadores e non escoitar resolveos, murmuracións que como aguillóns lle ferían a alma, viúvas de vivos sempre cuestionadas, que longas e dolorosas resultan algunhas agonías. Mais dunha hora levaba a Mariña debruzada naquela ventá como única espectadora daquel filme que só ela podía ver cos ollos pechados. O abrilos decatouse de que a máis do rexío da noite vaguas salgadas humideceran a súa face. Decidiu rematar coa procesión. Pechar aquela ventá foi como volver a poñerse o cadeado ao seu cubillón das lembranzas. E volveu a introducirse entre as sabas, moito máis liviano. E así como o Calderón de la Barca afirma que os sonhos son, eu digo que os contos, uns son contos e outros non. Canoa, bote, vou, vaca, aparello, arte, pesca e vida. Todo iso nos versos de Monte Borzas. Ola rapaces, ola rapazas, 25 anos, aí é nada, comentaba Marilá se o inductor do batallón da Costa do Norte foi Rafa. Eu creo que sí, pero non só Rafa, tamén Miro, principalmente Rafa e Miro, sen ningún segundo de dúbidas. Quen me captou para o batallón a mí personalmente foron eles dois. Supoño que o resto de compañeras e compañeros tamén, non? Ao público que sodes numeroso, dicirvos que estades presenciando un recital que dificilmente se vai a volver a repetir. Unir a xente do batallón 25 anos despois vai a ser complicado. Pero aquí estamos celebrando este recital de conmemoración dos 25 anos do batallón. Eu vou a compartir con todas e todos vós dous poemas dun poemario que está no prego da man da editorial Medulla, a coruñesa editorial Medulla, baixo a dirección artística dunha cornelá de Diana Varela, que é unha cornelá de Coruña ou unha coruñesa de Corme, como prefirares, pero bueno, é un poemario que está agora no pelo e que comparto con vos de inicio, digamos. Vou intentar ser
Paco Souto que quero mencionar, introduzo rememorando algo que aconteceu cando o batallón funcionaba. Empezábamos indo a recitais e realmente, pois mira, non sabíamos recitar, facíamos o que boamente podíamos, pero nos primeiros recitais entendiu un que recitaba que era unha pasada, era Paco Souto. Nos fomos a preguntar, pero Paco, tesnos que ensinar a recitar como fas ti. Pensou que era de broma, que era unha brincadeira. Dicíamos en serio, queríamos recitar como recitaba ele. Deunos unhas pautas moi breves que seguimos e que enriqueceu a todo o batallón. E o que foi a poesía non se lee, declámase en todo caso, pero para facelo ben o que hai que facer é proclamar a poesía. Vou a intentar facelo con estes dous poemas. Era inverno, seguro, decente, porque ninguén quere a tormenta de agosto. O bafo branco desde os pulmóns permanece na atmósfera do farol. E torrentes de auga erosionan o cemento lentos e impasíveis. Edward Hyde, presidente en número par, andar terceiro na avenida García Barbón. A chiminea do laboratorio fría anuncia a fervedura dos reactivos noutro lugar. Gabriel John Utterson, presidente en número par, andar terceiro na Rúa do Vilar. A tristura non conforta, a soidade desacouga e paraliza. A noite pecha sen transeúnte nin presencia noctámbula. Henry Jekyll, presidente en número par, andar terceiro na Praza de Alcalá. O crisol de pedra queima a pel e abrasa a carne firmemente que non solta. Mais había o día completo ata teigar as rúas, as avenidas e as prazas para impedir o crime certo e seguro que se ia cometer. Paso co segundo e último poema, que o tema do poema, porque parece que se non introduce mínimamente non ibas a entender non. De lo que se trata é de comunicar. Se non, a través da poesía non comunicamos, pois non se debe hablar. O tema deste poema é o afloramento. É dicir, o proceso geolóxico que se produce nas costas galegas, principalmente nas rías, e que as converten en uns ecosistemas máis ricos do mundo. O sostén económico de centos de galegas e galegos. Este poema é unha reflexión sobre o afloramento. O norte no cabo de fora. Toc, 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 leva auga quente na tona branca do mar e o río nas ondas crechas. Pom, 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 arriban as correntes frías profundas, nitratos cinzados do fondo, acollidos por fitoplancton seminados. Pum, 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 correntes mestizas de 1000 ríos e inmensa oceánica en equilibrio. O afloramento criol da diversidade, ecosistema Gaia a 6 millas mariñas. Ei, ei, vento do norte, trae a primavera, batendo na forza da vida. Gramos do seu corpo, impulsados de pleno, cara a punta das as, tamén así, David Creus. Boas tardes a todas e a todos. Eu o primeiro que quería facer era un agradecemento sobre todo a Modesto por ternos juntado,
sempre un bicho chume-chume que anda argallando sempre cousas, a Xulio por acollernos, a Chanda Pólvora e a Teresa por editar esta maravilla que temos hoxe aquí. Falábase de que recitábamos en sitios, eu escaqueábame bastante, de feito fun a ben poucos. Fun a moitos pequenos, con Suso Bamonde, con Xeno Trillo, tiñamos unha historieta tamén dentro do batallón, pero que era cultura de bar, andábamos por os bares aí facendo un pouco de paro, non? E quería tamén hoxe, sobre todo, recordarlos a eles, non? Decir, a toda a xente que hoxe non puido ir, non está ou non puido estar, sempre do batallón, moito que falta. E o que vou ler son dos poemas, un é de agradecemento profundo, como antes dixo Moncho, un persoeiro para mí fundamental no batallón, que foi Paco Souto, un poema que eu lle fixen a Paco, e outro é un poema, non sei como dicilo, de reflexión sobre o territorio, sobre o noso territorio, sobre a nosa palabra no territorio, o noso corpo no territorio, o noso tan ferido paisaxísticamente, non? Simplemente lembrar, bueno, pois, como sucedeu isto, como sucedeu todo eso que podemos ver, non? Simplemente pido que se teña un pouco máis de cuidado e conciencia da paisaxe humana desde a política. Eu, se me permitides, vou a recitar sin micro, porque son dos poemas que teñen unha certa forza, eu creo que poden chegar a chegar. Primero de Paco. Paco, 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 unha pedra, a semente, na carne, na terra húmida, unha rocha de percebes, un percebe, é Paco, no solto, na pedra, unha terra posible, a razón posible, o percebe posible, as persoas que poden ser outras persoas, Pacos que poden ser outros Pacos, vasco percebes, Castela Soutos, Catalopobos, unha inmensa laranxa e unha curva de muller serea, e todos dentro, ollando a lúa chea, asombrándonos das palabras, contando cos dedos as nazóns posibles, as pedras, as linguas, a area, na terra húmida, na celebración indomable da ferida aberta, todas as lembranzas nun minuto, todos os sabores nun minuto, toda a ternura nun minuto, todos os percebes nun minuto, nun puño levantado, nas mans de Paco, nos poemas de Paco, no asombro da nazón que illa, na infinita viaxe no universo no que vogamos, un trasecto que se inicia quizáis con esa vaga que te eleva, ou cun incendio, coa luz primeira, e a calor é un abrazo, un percebe que se retorce, se abraza e quere ser uña, e se permite, e crece, e se fai nazón, e se fai palabra, e se fai canto, ruar do vento, vinca que florece, por todas as túas palabras, por todos os teus xestos, porque grazas a ti, Paco, a nazón é posible, porque grazas a ti, Paco, a nazón é. Agora vou con un poema que falaba antes, que se titula O Lobo. Un lobo que desaparece, un raposo que se abate, unha aldea que esmorece, un carballo que se tala, unha sardiña que non aceita a broa, e a tona das vacas, a tona das vacas, a tona das vacas, a tona das vacas, enzoufu o meu rostro coa tona das vacas para sair deste pesadelo, para saberme neste tacto doente, neste pobo inconsciente a deriva, o ollo do corvo, o balado de pedra, o ferollo do corvo, o balado de pedra. Os rapaces son o mapa, a guía que me leva, o lirio que me aroma, a resistencia cemantina,
o desterro na terra, e o desterro na terra, e o desterro na terra, e o desterro na terra, ocultándose unha súa cabeza, como un pecho fitándose no espello, como o carro dos bois decorando unha rotonda, como os paus rotos do congro roto, como o cabazo descabezados en as meigas espantadas, como os barcos que non saen, como as leiras cheas de silvas, como un alcalde que promete, como unha veciñanza que non fala, e os pantaláns están cheos de limo, e as industrias están desmanteladas, os nosos corpos están desmantelados, e no fondo, e no fondo, e no fondo, e no fondo, e no fondo da ría hai un incendio. O problema non somos adosados, o problema non somos adosados, o problema non somos adosados, o problema non somos adosados. Repítome, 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 o problema non somos adosados. O problema non somos adosados unha outra vez e ao verse o espanto. Un lobo desaparece e desaparece un pobo. A palabra desaparece e desaparece un pobo. A resistencia está na palabra, a resistencia está na arte, a resistencia está no amor, a resistencia está na fenda, que se fai palabra, que se fai carne, que se fai lobo, un lobo. Moitas grazas. A praia é enorme, como un deserto de area, e no centro, todas as palabras de Estivo Creus. Grazas a todas e a todos por estar aquí. E xa hai moitos agradecementos, pero si a Rafa e a mí, eu creo que foron aí os que realmente empezaron co batallón. Eu iba a ler os poemas, pero non xa non se escolta o a da vaca de fis de ra. Que da ga va los no fa lo de do bu ri nyan non po do sha es goi da o be o do lo o no
grabado na faciana dun neno. Eu son un petrólifo na faciana dun neno. Volver a sentir a puga do ourizo na miña pel. Facer das palabras carne, voltar a construir territorios de carne, volver a a escoitar o bruar do vento na néboa a vaca de fisterra. Eu os passos, eu nós na néboa, nós na néboa, mu. Amosar os máis recónditos lugares onde florecen e renacen as palabras, sempre formosas na voz de Modesto Prado. Ben, moi boas tardes, moitísimas grazas de todo o corazón por acompañarnos. Eu, como xogo na casa, nunca mellor dito, non podo sentir maior satisfacción que participar deste acto, un acto evidentemente conmemorativo destes 25 anos do batallón, dese momento tan ilusionante para moitos e moitas de nós. Ter a ocasión de volver a ver os colegas da escrita, sabes, imaginades o que significa para mí, non? Vou ler vos dous poemas, un deles un poema mariñeiro, pertence a un libro titulado Atlántica Luz, é un poema dedicado ao cabo da nave de Fisterra. Di así: mentiron as balizas e o mar tornouse un cadaleito negro, arrombar aparellos para que? Tamén en terra firme hai sólidas palaxas nas que compre largar, apurar cada lance e descargar as caixas ateijadas de peixe abaratado que nin a chona cubre para gastos. E o segundo poema co que vou rematar ten que ser un poema dese tempo, non deses anos do batallón, un poema que recitei centos de veces, non? Que moita xente xa casi sabe de memoria de tan pesado que fun, e que é un poema amoroso titulado Aquel verán dixeches que me amabas. Ese poema tiña que recitalo 25 anos despois. La tiña día así: aquel verán dixeches que me amabas, non era amor, mais ti falabas delo, falabasme da unión do noso selo, e que era a min soamente a quen buscabas. Aquel verán dixeches que me amabas, que ansiabas dentro o amor o máis sinxelo, percorrer cos teus beizos o meu pelo e tocarme como a só ti me tocabas. Aquel verán dixeches que me amabas, que non tiveras antes quen te amara, nin quen te amara tanto ti tiveras. Aquel verán dixeches que me amabas, dixeches que deixándome perderas o día en que para sempre te marchabas. Moitas gracias a ti.
la praia. Isto escribiu Mónica Gómez. A estas alturas, que como tende no corpo? Quería desacordarvos de como era, non? Pois, ainda safades que viñamos 14 ou 15, éramos máis de 30. Empezo cun que tamén saiu do Castelo de Vimianzo. É día, sí, ainda non se dixo hoxe, é día, sí. É día, sí. Puta librinosa que fal o morto eternamente. Berro de sal que estoupa en pedra sacra mollada de luxuria. Aberta sobre o mar, esculpe este firme e rexa, invadindo ondas asesas que ti prendes en noites de lua chea. Envexosa do teu seo, ela treina. Asasina dun sol que morre en ti por desexarte cada noite, puta bella, húmida como ao principio, seducindo dende sempre en pedra e agua, anunciada brevemente en fina area, orgulloso do teu corpo, triste e salvaxe fisterra. Este era para hoxe, o difícil para hoxe. Collo do sexto da vida os últimos 25 anos. Sinto a forma nas mans e mordo. O tempo escorre da miña boca ao chan e deixame na pel as marcas do sume. Decido vivir así, cas manchas e o cheiro que me queda. Esquezo que me mata e trinco, rollo, chucho a toso. Cando non queda nada, jardo a súa semente no meu peto, por si acaso, e agardo a que a froita dos anos volva a medrar. O tempo. Vai ao mal que me fixo, polo ben que me soubo. Agora descubro o peito que se abre e voltan da ausencia, abronando os peixes, nadando na voz desas iglesias. Buenas tardes, gracias a todos por estar aquí. Se extraña cousa que me veces a tanta xente que un sábado pola tarde escoitar discos, son raros. Gracias ao Parador por acollernos neste espacio tan singular. Gracias a Teresa por esta presentación. Gracias ao Mansiño Modesto, este rapaz que sempre nos envolve, non sei como fa. Que é todo un compendio inmenso de virtudes. Só que eu coñezo dous defectos, que é o Real Madrid, que é grave, verdad? É un defecto grave, e que lle gustan os héroes del silencio. Fora diso, o teu excelso. Ben, e como o irmanxiño dixo que íbamos a querer os outros poemas, pois hai que ler os outros poemas. Este que vou ler agora, é verdad que tamén fala como dixera Concha da migración daqueles anos, daqueles 50, para América. Agora estou empezando a mirar con Rafael, que é un hombre que sabe moito tamén da migración argentina, non? E que fala tamén da Costa da Morte. En Avellaneda, aos 90 anos, ela vivía de fames, de migallas, de pan branco, balbuciaba cun xieiro e despois muxía. E tiña o televisor aceso e a luz apagada. A fiestra espida enfocaba un exército de buscadores de cartón, de restos de comida. Era un exército de soldados bolivianos en Avellaneda. Aos 90 anos, sentada no vello sofá, naquele departamento de Cascudas, a vergoña chamou a porta e quedou na casa, sentado carón dela para sempre. Dentro do placar, a vergoña. No freezer, baleiro, a vergoña. Na alcancía tamén baleiro, a vergoña. Pero nos 50 e pico a cidade era un frasco de dulce de leche. Ela bailaba no ABC de Corcubión. Era verán, era Mar del Plata. Eran fotos alrededor dunha mesa en branco e negro. Era Cinzano con Fernet e soda, e tango, e chiquilines que xogaban no patio emparrado. Era tango, era Agoiro do Trebón. Pero Agoiro deixou un sorriso diabólico e foi
foi que a vergoña timbrou e entrou na casa para sempre. Na negrura da Bella Negra o exército de cartón avanza, derrúbanse as tanquetas do tacho de lixo e comeza a invasión da carne podre, da froita magoada, escuadrón da miseria, exército de soldados altiplanos. E para rematar, outro poemiña. A man acariñando unha facción. A man inadvertida. As mans sucadas de cemento que penduraban do corpo do pai como os pantos doreitos. Agromaban un froito marmelo, atacaban o traballo co desdén do infortunio as mans que abrían na ferida porta da casa, os dedos xigantes de pela contra pelo, dedos de escornabois na frente. A man acariñando a faciana. A man abrindo a porta da casa, a man partindo pan quente, a man erguendo a cunca de viño, a man pechando os ollos, a man de cemento agre, a man inadvertida, a man, as mans do pai. Unha man que agasalla quincón, un aluminio, esa é a man de natureza forte. A man de enxugar a suor, a man de traballar arreo, de roer os petos, de acender o cigarro, de agardar a noite, de petar na mesa, de abrir a porta, de partir o pan quente, de erguer a cunca de viño, de fechar os ollos. O recendo do tacto inverosímil, o recendo agre das mans de cemento, arado na pena. O cemento triste. As mans xeadas na roupa vella, no amor do sorriso, no calor da cocina, nas mans do pai, o chegar a casa. Moito ben. Son o fundamento, ondeando os velames da galera, con aroma a malusía, sempre nos versos, Teresa Negrón. Boa tarde. Canto tempo pasou? De 5 anos. Que é Rafa. Eu conozco a Rafa, que me escribía a máquina e pediu os poemas. Mandounos o Rosalía de Castro de Corbella e a cabo de dous meses ou así, cando o certamen sale na prensa Alexandre Nerio, gañador do premio de poesía de Corbella en Barcelona. Eu non sabía nada de que ele me mandara os textos. Bueno, iba a ler dous poemillas, pero vou ler a ver se me acordo, un que recitaba moito, que era o Centur. Dicía sempre que era amigo, os recitais que era aí un illote cravado aí moi cerca do Cabo de Fisterra, que di, sí, a ver se me acordo, rompias como os teus beizos asolados, silencio dun chorar que azouta o vento, onde o fulgor do ceo faise lamento nas vaguas dos teus ollos namorados, vendo pasar os corpos fatigados, ergueito estás nun longo pensamento, león de pedra, escoito o sufrimento dos pobres mariñeiros afogados, en no escuro crepúsculo da día, cando a noite te cobre en solidade, emerxe o teu ruxir na lonxanía, centuro da nostalgia da saudade, cravado ao mar da melancolía, loitando contra o tempo e a adversidade. Penso tamén que o batallón literario ten de que agradecer moito a Rafael Moz, muitísimo, porque ele publicou o Nós e o Mar por Medio,
e nos nunca publicaremos nada, só publicamos no Filos Corvos. E gracias a él podemos publicar un libro, un proxecto político. Bueno, por último vou ler, vou citar o Levando Crepúsculo, que creo que xa os coñecedes, que dice: levamos o crepúsculo tatuado nas cadernas, a vixilia da bruma nas áncoras da noite, o esvaecer do pano tinguido ergueito mastro, o exalitrado músculo estrado entre ponte. Socamos sobre a espuma o ventre das golfeiras, o vendaval ufano que emerxe no horizonte, os iris das correntes que reflicten a lúa, os osos areados que nas colleiras dormen, e medramos mollados no son da remadoira, os vieiros silentes de cómaros salobres entre lastras, doentes, decrépitas no pélaro, e agardamos calados a silenciar a morte, sen mirarnos os prados que verdegan a terra, ensamblados nos dentes das cruéis calinescones. Grava fonda con unha esfora, sempre nos versos de Rafa Vilar. Tatúas a desobediencia na tarde amarela clandestina e faz desta intemperie outra primavera. Boas noites, grazas a todas as persoas que fixeron posible este encontro, en realidade este reencontro. Non estamos todas, non estamos todos, e sobre todo faltanos Paco Sol. Pedras as que no Monte Pinto incendian a luz da paisaxe que se precipita a un mar violento. Pedras as que choven silencios en Compostela baixo a bóveda dos días andados. Pedras tamén as que na lonxe Palestina supuran rabia nas esgazadas mans dun pobo que resiste. Pedras, en fin, que habitan o poema. E acabo cun poema titulado Fábula do arqueólogo e do poeta. Casos longamente adestradas mans, escarabellando a negra terra, o arqueólogo fixo emerxer a voz e dictaminou: aquí hai o rastro dun país. Casgazada voz, case perdida, e os ollos extraviados no horizonte, o poeta concluiu a súa razón desesperada: aquí hai o rastro dun país, que somos nós. A intervención de Rafa Vilar remarca a parte do recital. Ten agora a palabra o señor secretario de Xeral de Política Lingüística, Valentín García. Moitas grazas, Teresa. Moitas grazas a todos por estar aquí, aos que estades en representacións de institucións, a Teresa García, a Teresa de Muxía, aos membros do batallón da Costa da Morte. Fundamentalmente isto vai por vos e para vos. Eu vos contar un pouco como se gestou todo este acto, non? Como resto polo medio, a primeira idea foi, pois, vou dicir de quen, esta rapaza que tens aquí quitando fotos con un móvil.
Unha narachesa que traballa comigo que me dixo que non podíamos pasar este ano sin festexar o 25 aniversario do Botellón Literario. Ou falar con Modesto e con os outros componentes varias veces, a todo isto que sabedes como é o irmãozinho, que chamamos aquí o irmán, que chamamos aquí o irmán, Modesto. Son 2 ou 3 chamadas durante o ano. Hai que marcar efeméride, do Botellón Literario. Que sí, que xa estamos, que xa aviso, que xa mucha xente, que anda. Logo apareceu a antoloxía do Antón Lopo. Santa Pólvora encarga unha antoloxía fermosísima que tamén ia estar e nunca acababa de estar. Chegou hoxe, encaixas aquí. Bueno, anécdotas aparte, o fundamental dos que nos toca neste momento asentar responsabilidades públicas do Botellón Literario é non só a calidade literaria que tedes todos e todas, senón o feito en sí de que un lugar como a Costa da Morte hai 25 anos agromase, emerxese case de repente, os que vimos este feito cultural dentro da distancia, foi toda unha sorpresa. Un colectivo tan grande, 30 poetas, con moitísima xente nova por medio, con unha poesía moi rupturista, moi actual, ainda por riba recitando nos lugares onde vos recitabades, nas tabernas, nos bares, nas festas. Pois que estábamos metidos en cultura, en outros foros, a moita distancia de aquí, agora vou contar, fostes un fenómeno cultural. Ainda por riba onde xurdiu de Fisterra. O máis fácil é que isto aparecese na órbita de calquera universidade, nunha facultade de letras, de filosofía, de filoloxía, de historia, na Universidade de Coruña, de Vigo, de Sotema, apareceu nunha parte periférica de Galicia, en Fisterra, nunha parte dunha cultura moi rica, pero de repente un batallón, con ese nome, ademais, un batallón literario. Bueno, deixo nos bloqueados, a todos estábamos organizando cultura para a vida adiante. Tanto é así que replicamos ese movimento en outros sitios. Eu mesmo, teño que dicir, que foi un dos que tivo a idea de plaxar os nosos Ferros Corvos, naquela traballaba no Departamento de Cultura da Concello da Estrada, e quitamos un Ferros Corvos a dar, plaxarnos, na provincia de Pontevedra, se chamou Augas Verso, onde empezaron a publicar tamén, en tanto colectivo, pero algúns poetas que son moi conocidos. Ese foi o efecto que en realidade é un máis destacaría do material literario. Aquí tivo un efecto moi grande, pero no resto de Galicia fostes un faro que iluminou e que nos demostrou que era posible. Cando non existían as redes, non había internet, non había ordenadores, bueno, dixo ahora Alessandro Nero que non había moitas veces ni que pasar os poemas a unha máquina de escribir, que era posible publicar, repartir poesía e levala aos sitios onde nunca había poesía. Ese é o gran mensaxe, creo, desta xeración ou deste grupo que é o Botellón Literario, Ferros Corvos. Depois que sabeu que dicir a máis, a Rafa, a Miro, a moitísimos que estades aquí, a Concha, que daste conta porque funcionou, porque a fórmula xurdiu e porque explosionou de tal maneira. Eu creo que, non sei se estaremos aquí para festexar o 50 aniversario do Botellón Literario, eu creo que sí, gracias de que sí, de que imos estar, e imos facer. Hoxe presentamos a edición facilitar da Folha de Bandeira, que é así, a Folha de Bandeira, Ferros Corvos. A antoloxía que preparou Santa Pólvora. Imos ter tamén un concerto que estaba pendente de facer aquí, que xa non cargar con hoxe, un Manuel de Felisa, que ven das terras doutro poeta, non sabe aquí, de Roberto Blanco Torres, que con un poemario, un poeta represaliado, que con un poemario radiante, que se chamou Baño na Medianoite, nos deixou tamén a mostra de como facer poesía, como facer música, ao final do camiño, porque outra cousa que nos demostrou tan pouco tempo é que ao final do camiño non está Santiago, está aquí, no fin da terra. E por iso, concluo xa, me parece que todo iso, dende aquela, que pasaron moitas cousas, pasou o Prestige, pasou o Parador de Turismo, este templo da cultura que agora tens aquí, esta fermosísima obra civil que hai en Galicia, e que é un polo de atracción, falaba pola mañá cos alcaldes e cos alcaldesas, un polo de atracción tremendo por toda esta zona que fai que estea continuamente visitada e revisitada por muitísima xente, fai que teñamos que agradecer tamén Julio Castro, que tanta perda nos quedou Santiago cando soubemos que marchaba, e nos quedou un pouco menos de perda cando soubemos por onde viña, que eu paso a terra ao final, que mellor pode estar un galego de vento, non me calquera, pero que está facendo disto do pouco que curaba aberto, se vos fixades, outro templo da cultura e outro templo da atracción, que non imos parar, que hoxe xa anunciamos que imos editar tamén un documental que Pepe Formoso, que tamén anda por aí, xa anda a voltas con ele, dos testemunhas de cada un de vós,
dos compañeros do Batallón Literal da Costa da Morte, as súas experiencias e que a súa trayectoria posterior sentimental será presentado xa no ano 22. E non imos parar, imos seguir facendo cousas con vos, porque o batallón é moito batallón, e ten ainda moitos frontes que atacar, moitas trincheiras que saltar, e moita batalla por descubrir. Así que a Xunta de Galicia, de Lingüística, que saibades que seguir contando con o noso apoio, con o noso ánimo, co incentivo para seguir publicando. Xa estamos falando algo tamén con Alexandre Nerio, daí uns sometarios que parece xa están en marcha, porque eu creo que publiquedes o que publiquedes, fagades o que fagades, con a trayectoria toda que teñedes, seguiredes sempre, agora e sempre, o Batallón Literario, e membros do Batallón Literario da Costa da Morte, e seguiredes tendo un órgano de comunicación que é o Feros Corvos, que agora xa está tamén en internet, xa se poderá mirar desde calquera parte do mundo, e sois en definitiva vanguarda da Costa da Morte, vanguarda dende aquel sitio onde alguén dixo que se acababa a terra, pero vos fixestes comezar moitas cousas. Enhorabuena a todos e a todas, e a fin de familia. Gracias. Comeza a parte musical. Manuel de Felisa vai nos presentar o seu disco Cancioneiro do Camiño. Creo que vai abrir a súa intervención cunha musicación do poema Feros Corvos, en homenaxe aos membros do batallón que xa recitaron. Antes de despedirnos, grazas á Secretaría Xeral de Política Lingüística, a señora Beatriz García, grazas ao Parador da Costa da Morte, que tamén nos apoiou, grazas pola súa calorosa benvida aquí representado polo seu director Julio Castro, grazas a todas as poetas e a todos os poetas do batallón que volveron facer vibrar a palabra poética nas terras da Costa da Morte, e grazas a todas e a todos os que quixeron tamén traernos a súa calor. Ata sempre. Gracias.